O Concello das Neves xa ten todo listo para celebrar unha das citas máis agardadas no seu calendario, a súa 13ª edición da Festa do Tinto Rías Baixas, un evento que se desenvolverá ata o vindeiro 8 de xullo, unha celebración que ofrecerá 2 semanas con multitude de actividades que terán os viños desta denominación de orixe como principal fío condutor. En algunha medida recolle esta edición un proceso que iniciamos nestes últimos 2 anos que significa incorporar dentro da festa na fase de promoción elementos de carácter profesional, é dicir, catas que poidan permitir o mellor coñecemento dos viños que temos no noso entorno, e ao mesmo tempo tamén procedimentos de participación máis pública, máis ciudadana, máis de xente non involucrada directamente no mundo profesional do viño, de maneira que se poida disfrutar da degustación deste produto en entornos que hasta ahora non se tiñan incorporado dentro da festa. Unha cita onde haberá degustacións, música e, como non, a tradicional Ruta dos Pinchos que se desenvolverá ata o día 6. Incorporamos tamén unha nova edición da Ruta dos Pinchos Rías Baixas. En algún momento temos a intención de chamarlle a Ruta dos Tinchos, pero, bueno, se quedou aí nunha intención. Hai 6 establecementos de hostelería involucrados nesta ruta, en donde se establecen unhas bases de participación para que a xente que vai a coñecer estes establecementos e os viños que ali se van a servir poidan valorar, puntuar e finalmente participar nun sorteo de premios derivado dese proceso. Un viño, o tinto das Rías Baixas, que cada vez está tendo máis calado entre a poboación. Saben ustedes que dentro del paraguas de Rías Baixas están contemplados no solamente los vinos blancos, sino la elaboración de vinos tintos. De hecho, muchas veces lo utilizamos nosotros como ejemplo para demostrar que no nos llamamos denominación Albariño, sino que somos Rías Baixas porque es el nombre de un territorio, ¿no? As características destes caldos da DO serían as seguintes. Yo creo que la característica fundamental, que es lo que nos está brindando, nos está abriendo las puertas, sobre todo en los mercados internacionales, yo creo que nosotros, frente a la caracterización de los vinos tintos o el resto de la caracterización de vinos tintos españoles, nosotros somos un tinto atlántico, con una influencia enorme pues de nuestra climatología, de nuestra meteorología atlántica, nuestra climatología oceánica, con lo cual le aportan frescura a los vinos, aportan muchísima fruta y son vinos con una carga aromática. Pois xa o saben, ata o 8 de xullo poderán desfrutar dos mellores tintos galegos nesta 13ª edición da Festa do Viño Tinto de As Neves, unha cita que contará con arredor de 30 marcas pertencentes a unha quincena de adegas desta denominación de orixe e cuxos días grandes desta festa serán o 7 e o 8 de xullo.